Rouban un picaporte de bronce do ano 1713, idéntico ao que van ver da mesma porta principal da Catedral de Ourense. O valor económico descoñécese, pero o patrimonial é indiscutible. Os responsables do templo piden a instalación de cámaras de seguridade para evitar que feitos como este se poidan repetir. Sería algo moi importante, pero non somos nós quen temos que dar esa afirmación ou fazer esa afirmación. A mellor máis ben cuestión do Concello para ter as cousas vigiladas. Estamos a falar dunha peza históricamente importante porque ten 300 anos, non? As portas foron feitas no ano 1713, por tanto, 300 anos terían estes picaportes. Boas tardes, venres 26 de setembro rematamos semana. No Galicia Noticias de hoxe iremos en breve ata Muros, en directo, para coñecer a última hora da operación antidroga en que se incautaron máis de 3.500 kilos de cocaína, posiblemente descargados dende un narco submarino, na praia de Cabío, na Pobra. Este mediodía comezaron a pasar a disposición xudicial, un por un. Os 11 detidos hai 2 días en relación coa logística galega da operación, tanto na parte dos medios por transporte dende América do Sur, como para a súa distribución xa en territorio galego. Falta deter que se saiba os verdadeiros narcotraficantes, os propietarios da droga. Foi un descoido sen danos persoais, pero que ocasionou unha operación de rescate, por así dicilo, complicada. Falamos do coche que ven. O seu condutor despistouse e o vehículo acabou no fondo do río Miño, a uns 150 metros de onde o perdera, en Tui. A operación implicou a mesma Comandancia Naval do Miño. A través de una embarcación menor en el río, sí que localizamos los restos del vehículo totalmente sumergidos a unos 150 metros río abajo de la rampa donde el propietario decía que se le había ido el coche. A vendima adquira aires épicos, por algo se fala de viticultura heroica. Traballar entre empinados viñedos non é nada doado, pero agora parece que a tecnoloxía podería botar unha man. Estánse facendo probas con drons para poder cargar as uvas das zonas de cultivo máis inaccesibles. Poñer en marcha unha posible vía para nun futuro poder traballar con estes sistemas de drons que nos permitan, pois en viñedos ou en fincas con difícil acceso e con moita complicación a hora de traballar, pois facilitar de alguna maneira a carga de uvas na vendimia ou incluso durante todo o ano pois a descarga de materiais. Este mediodía comezaron a pasar a disposición xudicial os 11 novos detidos na operación policial en relación co grande alixo de cocaína intervido na Pobra do Caramiñal. Foi aí en Muros. Cal é a última hora, Demetrio? Pois moi pendentes desa declaración, ás 12 en punto desta mesma mañá chegaban aquí neses 5 vehículos, 4 furgóns e unha patrulla da Policía Nacional ata estes xulgados de Muros. As 11 persoas detidas o mércores no marco desta operación en relación con ese lixo de máis de 3 toneladas e media de cocaína que a Policía incautaba o pasado día 13 na zona da Pobra do Caramiñal. Hai apenas 45 minutos, podemos falar con algún dos abogados que na defensa destas persoas e dixeron que aínda non empezara a declarar ningún deles, así que moi pendentes nas próximas horas desta declaración. Lembremos que as 3 primeiras persoas detidas o día 14 xa pasaron a ingresión a prisión provisional comunicada e sin fianza, e agora moi pendentes da declaración destas 11 persoas. A Catedral de Ourense foi vítima dun roubo. Os ladróns marcharon cunha peza de máis de 300 anos de antigüidade, Bea. Trátase dun picaporte de bronce semellante a este datado no ano 1713. Descoñécese o valor económico que ten, pero sen dúbida ten un importante valor histórico. Atopábase na porta principal da catedral, na escalinata de San Martiño. Este é o resultado tralo roubo, este burato que ven aquí é a consecuencia dese roubo. Descoñécese cando puido acontecer dende a catedral. Din que sería convinta a instalación de cámaras de vixilancia para evitar sucesos como este. Así lucía hai pouco a entrada principal da Catedral de Ourense, unha das 7 portas coas que conta o templo, e isto é o que nos atopamos agora. Hai que tendría que levar unha base como está aí ao lado tamén, unhas pedido de alicato, de tenazas. Os ladros fixeron secundos picaportes de bronce destas portas restauradas hai tan só un par de anos e datadas en 1713.
Se é para unha persona que entenda, pois ten un valor histórico, cultural de patrimonio, non? Entón sería un roubo xa consciente, sabendo o que se fai, ou pode ser outro roubo calquera de personas que un recordo, queren levar un recordo da Catedral de Ourense, como os que traen as pedras de Gita por aí, non? A levar algo. Ou pode ser alguén que necesita de unha calderilla para as súas necesidades, non sei. A policía investiga xa o acontecido. Esta porta doita estar pechada non ser en días sinalados, polo que se percataron cando foron limpar. Tiene un valor histórico muy importante y aproximadamente tiene unos 300 años. Y bueno, nos dimos cuenta estos días pues que no estaba. Que se é a xente que non ten sentimientos que tanto lle dá unha tolada. Parece fatal, pero bueno, no sé si sería de noche o de día, pero bueno, claro, a lo mejor habrá que tener un poquitín más de vigilancia. Dende a Catedral sosteñen que hai tempo que non se producen feitos deste tipo. O interior, o que só se pode acceder por dúas portas, unha pro turismo e outro pro culto, está controlado. De preso están tamén os luminarios, os sacristás que están controlando constantemente. É dicir, que hai personal de turismo e personal da catedral todo o día aquí dentro do edificio. O problema está no exterior e sobre todo pola noite, polo que din sería convinta a instalación de cámaras na contorna. Non só para estas roubos, sino para outras moitas cousas que suelen pasar aquí ao redor da catedral, sobre todo das noites, de insomnio, desas cousas todas, suelen pasar. Medidas coas que evitar novos danos a un dos edificios máis emblemáticos da cidade. O Servizo de Gardacostas de Galicia comisou no que vai de ano 7.600 kilos de polvo e 10.000 cacharros utilizados para a súa pesca ilegal. Son aparellos permitidos en Portugal, pero prohibidos en Galicia, polo que a maioría dos comisos son na zona da Guarda, na ría de Vigo, onde traballan embarcacións lusas. O sector pide máis controis. Parade de tirar os cacharros. Este é o momento en que os gardacostas interceptan un barco da Guarda cos cacharros de polvo prohibidos. Foi unha das últimas intervencións, a tripulación tirou os aparellos pola borda e a embarcación foi precintada. Este ano aumentaron os meses de veda desta especie, foron 3, e tamén os controis desta práctica ilegal. O que se comprobou despois da veda de 3 meses é que a especie reaccionou ben a ese descanso. Entonces tamén, ao ver que as capturas foron importantes as primeiras semanas, seguramente tamén se incrementou a utilización destes aparatos e nós tamén incrementamos tamén o traballo sobre todo encamiñado á retirada destes artefactos ilegais. Os cacharros, unha arte de pesca prohibida en Galicia, cada vez máis utilizada de xeito ilegal e que ten moitos prexuizos para a continuidade da especie. Os polvos utilízana como refuxio. Utilizan sobre todo xuvenís, animais de 200, 400, 500 gramos que non acadan a talla mínima legal establecida, e tamén as femias para poñer a posta. A hora de levantar eses aparatos non discriminan en absoluto a capturas. Collen femias, utilizan de feito lexía para quitar a femia, porque a femia non quere deixar o refuxio porque ten a posta aí, e tamén retiran os xuvenís que tamén xa se acaban vendendo. O sector pide que se intensifiquen os controis polas perdas que supón para eles. As nazas de pesca legales, que cada naza custa entre 35 e 40 euros, a eles un tarro deses lle custa 1 euro. Esa diferencia. Nos temos aí 7 ou 8 mil euros tirados sin poder traballalos porque non pescamos. Na zona da Guarda e da ría de Vigo é onde tiveron lugar o 64% dos comisos de toda Galicia. A fronteira ao final no mar é máis ou menos invisible, eso facilita, digamos, que haxa certa perspicacia por parte dos barcos portugueses a hora de largar esos aparatos aquí, e tamén hai barcos gallegos que os utilizan. Pode haber sancións económicas para os infractores e medidas cautelares como o precinto da embarcación. Patrón, non facer caso é peor, O descoido dun condutor fixo que o seu vehículo caera ao río en Tui. Por sorte non houbo danos persoais, pero complicouse o rescate do coche. A Comandancia Naval do Miño tivo que colaborar na localización do mesmo, que fora arrastrado pola corrente, estaba totalmente afundido. Un camión guindastre conseguiu sacar o coche da profundidade do río. Para localizalo foi precisa axuda do persoal especializado da Comandancia Naval do Miño que percorreu o río na busca do vehículo. Nosotros procedemos con un vehículo vía terrestre al intentar localizar y verificar la información que recibimos, no encontrando ningún resto ni ninguna algo que no se confirme el suceso, pero luego posteriormente a través de una embarcación menor en el río sí que localizamos los restos del vehículo totalmente sumergidos a unos 150 metros río abajo de la rampa donde el propietario decía que se le había ido el coche.
Foi un rescate complicado tamén para o servizo de guindastres, que tivo que botar man de material especializado. Aí era inviable sacalo porque había moito arbolado, entonces máis adiante, uns 80 metros máis adiante máis ou menos había un claro desde onde podemos tirar del e poder rescatalo cunha grúa pluma de alta capacidade. O suceso ocorreu de madrugada e non foi ata varios días despois cando o propietario do vehículo deu aviso ao seu seguro. No momento do accidente estaba no interior do coche, pero por sorte puido saír polo seu propio pé. Fue un accidente que se quedó dormido sin el freno de mano y que se despertó con el agua ya en los pies. As comprobacións posteriores confirmaron que o vehículo non provocou ningunha vertedura contaminante nesta zona. Novo incidente cun bus urbano en Santiago. Desta volta un dos vehículos perdeu o combustible na rúa de San Roque. A circulación viuse afectada e os bombeiros tiveron que intervir. Para moitos usuarios este suceso é unha nova proba da necesidade de renovar a frota na cidade. Un río de gasóleo alertou os veciños de San Roque. Un autobús urbano estaba vertendo combustible sobre o asfalto. Se veía el autobús que perdía muchísimo combustible, pero era una cosa fuera de lo normal. Paró ahí justo enfrente, vino la policía, tuvieron que evacuar a la gente, a los viajeros que estaban en el bus. Estuvo aí, chorreando gasoil hasta o centro que chegaron os bomberos, botaron un pouco de líquido, por aí, despois do líquido botaron un pouco de area. A rúa estaba esvaradía e perigosa, así que os bombeiros tiveron que intervir durante máis dunha hora para limpar a vertedura. O suceso obrigou a facer cortes parciais de tráfico nesta céntrica rúa. Había todo óleo no xao e que olía moito e aínda hoxe sigue olendo. Justo era la hora que empezaban a salir los niños de ahí de la Salle y entonces claro hubo un corte de circulación, sí, bastante, que estaban bastantes coches aí parados e la gente non podía avanzar. Hoxe só queda o olor a gasóleo e o enfado de moitos usuarios que levan moitos anos denunciando o estado en que están os autobuses da cidade. Porque o transporte urbano en Santiago dá noxo. Son vehículos vellos, moi vellos, e os novos non son tan novos. Son vehículos que veñen de outras zonas e que algún deles ten máis de 150.000 kilómetros. Os ruidos horribles, sí. Los engranajes e todo está fatal. Pero desde logo teñen cada autobús que dá pena, Si hai coches viejos e non los renova a flota, pues pasa iso, é normal. Precisamente esa é a demanda, unha renovación urxente da frota e un bo mantemento dos buses que hai. Nos últimos anos rexistráronse avarías, accidentes e mesmo incendios nestes vehículos. Que se renova a flota totalmente, que se faga un estudio real de mobilidade, falando cas asociacións veciñais todas, as do rural. Piden tamén un mínimo de 70 buses na cidade, máis liñas e mellor accesibilidade, agora que o Concello está pendente de licitar un novo contrato de transporte urbano. A poucos días de rematar o mes preguntámonos como foi a costa de setembro, porque se cadra é máis dura que a costa de xaneiro. Vimos dos gastos do verán e sí ou sí as familias teñen que desembolsar os inevitables gastos da volta ao cole. Porque a costa de xaneiro gañará en fama, pero só niso. Realmente me atrevería a decir que mesmo xa hai tempo que esa costa de setembro xa superou realmente a de xaneiro. Por qué? Pois porque os gastos da costa de xaneiro non son tan imprescindibles, porén na de setembro... A volta ao cole trae consigo unha sorte de gastos que son imprescindibles, que son obrigatorios e que ademais non paran de medrar cos anos. O máis dura esta porque tes que facer o gasto sí ou sí, non se queda máis remedio. En xaneiro estás pagando un pouco o consumismo do Nadal e tal, co cal este mes é terrorífico. Na costa de xaneiro podes pasar sen regalos, pero para ir ao colexio o tes material ou non podes ir. Libros, roupa toda nova, as actividades tamén que comezan, fútbol, balonceo, todo o que fagan, claro, que se gasta máis. Sí. A costa de setembro sempre pronunciada, verdade? Sobre todo cando tes nenos. Preguntamos como de pronunciada pode chegar a ser. Achéganos datos anuais, centrados principalmente nos gastos do curso escolar. Movemos en cantidades que poden oscilar tranquilamente entre os 950 e os 2.600 euros por neno e ano, dependendo, como digo, de se asiste a un centro público, a un centro concertado ou a un privado.
Preguntamos tamén a expertos e na rúa como facer para afrontar este gasto. Hai un consello estrela. Entón é fundamental saber de que recursos dispoñemos e cal son os gastos imprescindibles que debemos afrontar. Si ven indo a recoller uvas aos viñedos no mes de setembro para poder levalo ben. Administrar o que hai para que cando chegue a costa ter recursos para poder pagar os gastos que hai fijos. As estructuras en principio non debía de ser distinto a outro mes normal. Previsión e previsión, aínda que as costas poden aparecer en calquera momento. Agora bien, son duras todas as costas, a de setembro, a de outubro, a de xaneiro, a de decembro. Detrás dun baixo rendemento escolar, dun déficit de atención e mesmo de algúns problemas de vista, hai en moitos casos un baixo consumo de peixe. Os nutricionistas advirten de que os nenos deben consumir 3 racións de peixe á semana para un desenvolvemento físico e cognitivo axeitado. Nos estivemos nun colexio onde a todos os nenos lles gusta o peixe e todos falan galego. O peixe sabemos que non é algo que lle suela entrar á primeira polos ollos aos rapaces, entonces, bueno, hai no que poñer apetitoso. No colexio público Víctor Sáenz de Mazaricos, a cociñeira prepara robaliza a plancha para preto de 70 comensais. Tomarán o peixe acompañado de ensalada de segundo prato. Solemos ter os martes e os jueves peixe e ao mellor algún día máis por semana non peixe concreto, senón arroz de marisco, arroz mariñeiro ou chipiroso, así. Si ves comendo do enfronte, ti tamén comes. E na casa sempre andamos un pouco con máis queres isto, queres o outro, fago xa aquel outro. Sin embargo, aquí é o que hai. Soen comelo bastante ben. O que priorizamos sobre todo é que sean alimentos frescos e que sean alimentos de calidade. Por eso, a final de curso non nos quedan moitos cartos. Os produtos do mar teñen nutrintes necesarios para o desenvolvemento físico e cognitivo dos cativos. Me gusta pescado, pan e chorizo. A mí o peixe que máis me gusta é o salmón, a lubina, o rodaballo e o bacalao. En casa non o fan tanto e aquí, cando o fan non moi ben. Caballito. Un menú sen os ácidos graxos que aporta o peixe, o DHA, terá consecuencias na saúde, segundo os expertos. É fundamental para o desarrollo neuronal dos nenos, tamén a nivel ocular, para a vista, retina. Entón, estamos atopando estudios nos que se ve que nenos con déficit de DHA teñen problemas de hiperactividade, déficit de atención, está moi relacionado, problemas no rendemento académico. O ideal sería que tomaran 3 racións á semana. En cantidades, depende tamén do neno, da inxesta que teña o neno, pero unha ración entre 50 e 70 gramos sería o ideal. A nutricionista suxire algunhas preparacións máis atractivas para os cativos. Facer unhas albóndigas de peixe, uns palitos de peixe, unha lasaña de peixe, para intentar que os nenos consuman este alimento. A orografía da Ribeira Sacra fai que a vendima adquira, diríamos, sen exagerar moito, aires épicos. Traballar entre empinados viñedos non é nada doado. A tecnoloxía podría botar unha man. Estánse facendo probas con drons para poder cargar as uvas das zonas de cultivo máis inaccesibles. Así se carrean as uvas na Ribeira Sacra. E así poderían transportarse no futuro, un salto cualitativo. Este é un dos primeiros ensaios que se fai para comprobar a eficacia do uso desta tecnoloxía. Somos un ADO que todo o traballo prácticamente se realiza a mao como fai siglos. Nos seguimos traballando exactamente como as generaciones anteriores, pero é verdad que a nosa intención é aplicar esta tecnoloxía, seguir traballando así, nosa seña de identidade, pero ir incorporando a tecnoloxía. Se estamos, digamos, que testando o que temos actualmente aquí e vendo o que hai no futuro para ver se isto pode ser desarrollado e é útil para os viticultores da zona. A proba de carga desenvolveuse con éxito. Unha experiencia moi positiva, poñer en marcha unha posible vía para nun futuro poder traballar con estes sistemas de drons que nos permitan a carga de uvas na vendimia ou incluso durante todo o ano a descarga de materiais, de postes, de alambres, de planta para replantar, de abono. O aparello foi quen de trasladar a caixa con uvas da viña adega, pero a súa capacidade, uns 30 kilos por viaxe, fai pensar que a súa autoridade sería práctica só en terreos especialmente complicados. Son viñedos donde hai que acceder a pie, subir grandes cuestas con la caja
al hombro, pues a lo mejor tiene más sentido que si son viñedos, pues donde entra el tractor y se lleva todas las cajas de golpe. Entonces hay que competir con el dron contra eso y pues según el caso será posible o no. Tenemos viñas que incluso los accesos son complicados, están cerca de los ríos y esas viñas tan extremas posiblemente sí que esta tecnología sea útil. Moi útil, sen dúbida, na aplicación de tratamentos fitosanitarios. O desarrollo tecnolóxico dos drones nos interesa máis para o tema de sulfatos, temos pouca mano de obra, a xente envexecida e é un traballo bastante sacrificado. Queremos sacarlle parte dese traballo que o faga os drones para que o viticultor, digamos, non teña esa carga de traballo, poda manter esta viticultura. A iniciativa forma parte do proxecto Sky desenvolvido polo INECO que promove o uso de drones para prestar servicios clave en zonas rurais. Esta tarde abren o recinto feiral e as casetas do polvo do San Froilán, a cita festiva por excelencia do outono galego. Paula Cantelar. Pois sí, Raúl, a unha semana de que comece esa grande festividade aquí na cidade de Lugo. Xa comeza hoxe aquí a actividade neste recinto feiral que abre, xa vemos que están cos últimos preparativos para abrir neste recinto no que vai haber ata 177 actividades distintas tanto para lucenses como para festeiros que veñan dende fora, entre tómbolas, atraccións e como non eses postos de polvo. Pero o que sí é certo é que estes postos de polvo, ainda que sí que abren hoxe a súa actividade, non darán de comer ata dentro de 24 horas a outro mediodía de mañá sábado. E hai unha novidade tamén, que a circulación e o tráfico vai se volver a ver afectada. Hai outro novo corte, vai estar prohibido aparcar ata o 16 de outubro na Rúa Ribadeo, ao igual que en todas as inmediacións do Parque Rosalía de Castro. O programa oficial das festas do San Froilán comezará o vindeiro 4 de outubro, pero o recinto feiral vai estar aberto ao público dende este último venres de setembro. Entre atraccións e tómbolas, son máis de medio cento de barracas, coa Nora como principal novidade este ano. Esa é unha Nora de 45 metros, como el eje lleva 50, pero cada cabina coge 4 personas adultos, puede ser 4 adultos y un niño. La atracción Grand Prix lleva viniendo este año, hace el 25 aniversario, ininterrumpidamente que lleva viniendo a Lugo. Y todos los años con mucho éxito. Haciendo buen tiempo, no tiene casi fallo esta feria porque suele acudir bastante gente, ¿sabes? Pero claro, son fechas ya muy señaladas y el tiempo influye mucho. Sempre un aliciente para Lugo, sempre trae xente, vese movimento, parece outra cosa. Tamén comezan a funcionar os máis de 120 postos de venda instalados na feira. E, por suposto, as tradicionais casetas do polvo, que inician a súa actividade tamén este venres para comezar a atender os comensais durante a fin de semana. Nos, en principio, temos pensado abrir mañá. Estamos collendo xa as reservas. E mañá a mediodía, en principio, abriremos. Solemos vir todos os anos e parar a comer un par de días. Nalgúnas, nas que vemos así normalmente pásase por olor, e se ves o pulpo gordiño, e se sae duro, e tal. Sentaste xa a comer algo, sí. A min gustamos San Froilán, evidentemente como a todos os que somos aquí de Lugo. E o do pulpo, pois, sí que me encanta, non? Ir a comer o pulpo ás casetas. Hai dos fines de semana, a ver se repite, supoño que sí, como cando acaban as festas, cando o domingo das Bozas e a víspera, cando é San Froilán e os vísperas, que agora temos sábado, domingo e lunes, bueno, pois algún fin de semana ás 24 horas. Debido ao falecemento do concelleiro Pablo Permuy, o Concello de Lugo decretou 3 días de loito oficial, polo que non haberá música no recinto feiral ata mañá do domingo. Queren rosca de Nadal? Mellor dito, queren a famosa rosca de Nadal da pastelería das famosas ringleiras de clientes da Coruña? Pois vayan hoxe ou esta fin de semana por ela e conxélena, que se pode facer, porque pecha definitivamente Reyes. Sí, pecha definitivamente este domingo, pero quen queira chegarse aquí para mercar unha ou varias roscas, porque como di, se pode conxelar e consumir en Reis, ten que armarse de paciencia. Todos estes clientes nos contan que para poder entrar levan aquí agardando unha media de hora e media. Con todo, din que esta garda paga a pena porque os doces desta confitería, que ten 6 décadas de historia, teñen un sabor único e especial. Llevo más de una hora y se hace cola porque cierran el domingo y todos queremos pues tener el último trocito, que están riquísimas. É un sabor distinto.
E a imaxe deste venres ás portas da tradicional confeitería Glacé, unha confeitería que ten os días contados porque este domingo baixará a reixa de xeito definitivo. E son moitos os coruñeses que non desperdician a oportunidade de facerse coas súas últimas roscas. Ya tengo una congelada, ahora me llevo outra para tomar hoy, de despedida. A xente está collendo moito para conxelarlas. Voy a comprar una y nos la comeremos. Eso de sufrir con la cosa metida en la nevera non vale a pena. Para comer hoxe, se chega para mañá, pois aproveitar un poquinho que quede. Pero non só veñen á procura de roscas. A por un croissant, bueno, uno. Donos de azúcar. Estes clientes agardaron ás portas do local arredor de 2 horas, pero ninguén lles asegurou que transcorrido ese tempo si poderían mercar este manxar. Non hai, non queda. Así que imos arañar se queda algún croissant ou algo, a ver se podemos levar algo para casa. Que lle vamos facer? Non sei se volveré a intentar mañá, se non o sei. En este momento digo que non, pero non o sei. Igual pico outra vez e veño temprano. Son moitos anos de tradición, nada menos que 60, e moitos queren saborear estas roscas por derradeira vez. Antes de que cerren, que pechen, hai que vir. máis que nada xa non polo roscón en sí, sino polos recordos. Llevo años. Primero hacía mi padre, después hacía mi marido, después hacía yo en el mismo día. Pues nos turnábamos en Navidad toda la mañana aquí. Dá moita pena. Con Glacé marcha a receita secreta da súa rosca e tamén as longas ringleiras que se repetían ano tras ano todos os nadais.